O berro de Wilhelm é un dos efectos de son máis coñecidos da historia do cine. Nace nun filme chamado Tambores lejanos, onde un dos personaxes secundarios é atacado por un caimán. Logo é reutilizado en La carga de los jinetes indios, onde un personaxe que se estaba a liar un cigarro é atacado por un indio cunha flecha nunha perna e pega ese berro. ¡Wilhelm! ¡Voy! ¡Estoy llenando la pipa! Despois diso, traballou como garda no Skyrim. Témolo presente en case todas as películas de Star Wars, menos na última, Los últimos Jedi, onde, bueno, unha merda de película e ademais quitanlle o berro, que lle daba calidade. Si, eu vi as películas de Star Wars solo polo momento do señor que berra. Tamén en Indiana Jones, no Señor dos Anillos e en moitas outras películas, videoxogos, debuxos animados, etc. É un recurso gracioso que se convertiu nun chiste interno dos cineastas e dos espectadores tamén. Gustan chas bromas,